Tarde a todas e a todos. Iniciamos o pleno ordinario do mes de maio. Primeiro punto, expediente de subvención nominativa para o ano 2025 para o Centro Ocupacional A Escada, solicitude formalizada por convenio de colaboración coa Diputación Provincial da Coruña. Ten a palabra a Concelleira de Benestar Social. Gracias, alcalde. Bueno, un año más traemos la aprobación del convenio de una subvención que nos aporta la Diputación para el Centro Ocupacional de La Escada, que es un centro para vecinos y vecinas con discapacidades tanto físicas como psíquicas. Esta subvención nos aporta el 41%, creo, del total de los gastos de este centro. Se concede año a año, entonces lo que iniciamos es el trámite para conveniar a cambio de tener cinco plazas dispuestas para vecinos y vecinas que no son de Culleredo, que puedan venir de cualquier otro concello. Entonces, lo que proponemos al Pleno es solicitar la formalización del convenio de colaboración entre la Diputación Provincial de La Coruña y el Concello de Culleredo, con el fin de financiar el mantenimiento general del Centro Ocupacional La Escada y la reserva de cinco plazas en este centro durante el año 2025 para personas adultas con discapacidad intelectual que residan en outros concellos de la provincia de La Coruña por el interés público provincial que representa, así como por la singularidad e excepcionalidad de la actividad desenvuelta en él, por un importe total de 70.000 euros, bueno, que son el coeficiente que planteaba de un 41,80%. Por todo esto que pedimos al apoyo a este convenio. Gracias. Ben, algunha intervención? Vamos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Pois pasamos á parte de control da acción de conta das resolucións da Alcaldía e Concellerías delegadas dispoñibles en Segra. E o punto número 3, moción do Grupo BNG para garantir o acceso á vivenda digna en Culleredo. Sei quen. Tanaga, adiante. Grazas, señor alcalde. Bueno, esta moción ven un pouco a conto porque no anterior pleno fixemos unha pregunta ao respecto do convenio dun presunto chan cedido, un solar cedido á Xunta para comezar obra pública e, dadas as inconcrecións e a falta de información, pois intentamos coller o toro polos cornos. A realidade de vivenda no noso concello é alarmante. Mentras se anuncian pisos de ultraluxo, moitas persoas, especialmente xente nova, ve como o dereito a unha vivenda digna se converte nun luxo fora do seu alcance. Os prezos de alugueiro seguen subindo e a oferta de vivenda pública é prácticamente inexistente. E moitos mozos e mozas vense obrigados a continuar vivendo coas familias ou marchar de Culleredo. As recentes manifestacións do 5 de abril dan a magnitude do problema. Miles de persoas manifestándose en todo o país baixo o lema "Acabemos co negocio da vivenda", exixindo solucións urxentes á crise habitacional que afecta especialmente á mocidade e aos colectivos máis vulnerables. Esta situación non é froito do azar, non? Senón é unha falta de vontade política para planificar unha política de vivenda pública e social que dea resposta ás necesidades reais da veciñanza. As administracións locais teñen competencias e ferramentas para actuar. Poden adquirir solo, promover vivenda pública, fomentar cooperativas e desenvolver programas específicos para garantir alugueiros accesibles. O BNG leva no seu programa electoral propostas claras para mudar esta realidade. Apostamos por unha política valente e decidida a favor da vivenda social, da xente nova e das persoas que máis o precisen, porque non queremos un Culleredo de élites, senón un Culleredo vivo, diverso e habitable por todas. Por todo isto, propoñemos os seguintes acordos. Iniciar un expediente para deseñar un programa municipal de construcción de vivenda social en terreos de titularidade municipal. Iniciar un expediente para adquirir, no caso de non existir actualmente terreos municipais dispoñibles e axeitados para este fin, solares que permitan desenvolver políticas activas de vivenda pública. Elaborar un plan estratégico de vivenda pública que estableza prioridades, orzamentos e prazos de execución para garantir a súa eficacia e transparencia. Avaliar a posibilidade de establecer convenios con cooperativas e entidades sen ánimo de lucro para promover vivenda de réximen de cesión de uso con prezos axustados aos ingresos da poboación. Reclamar á Xunta de Galiza a súa implicación na promoción de vivenda pública no Concello, exixindo a súa achega na creación de vivenda social e financiamento das iniciativas municipais neste eido. E, por último, crear unha oficina municipal de vivenda que centralice información, asesoramento e xestión de todos os programas relacionados coa vivenda pública, axudas ao alugueiro e necesidades residenciais da veciñanza. Moitas grazas. Gracias. Abrimos unha quenda de intervencións. Algunha intervención? Tizo. El acceso a una vivienda digna se ha convertido en uno de los grandes problemas que también afecta a Culleredo, y es justo que se aborde en este pleno. Pero también es necesario señalar con claridad y sin complejos a los verdaderos responsables de que la situación haya llegado a este punto. Un gobierno municipal paralizado, sin planificación y sin gestión. En el caso de Culleredo, resulta especialmente grave que sigamos sin un plan xeral actualizado. Más de 12 años desde aquella aprobación inicial del nuevo plan xeral del que no se ha movido un dedo. Estamos sin ordenación urbanística, sin una visión de futuro, sin planificación del crecimiento ni de las necesidades de vivienda pública, equipamientos o suelo dotacional. Una dejadez inadmisible por parte del Gobierno local que ni impulsa el PXOM ni informa con transparencia de su estado. ¿Qué pasos se han dado desde aquella reunión que mantuvimos en octubre del año pasado con la directora xeral de Urbanismo y con el equipo redactor y todos los miembros de la corporación? En esa reunión, usted se comprometió a traer al mes siguiente a convocar una comisión especial del Plan Xeral en noviembre del año pasado. Todavía no hemos sido convocados, después de 6 meses. Tampoco sabemos qué pasa con el contrato del equipo redactor. Entonces, conocemos de las reuniones que como alcalde ha sido invitado por parte de la Xunta para saber si el Concello dispone de solares para la construcción de un mínimo de viviendas públicas. Pero usted no pudo ofrecer esos solares para construir por lo menos 50 viviendas porque nuestro patrimonio municipal de suelo no dispone de esos solares. Llevar sin plan xeral tantos años tiene, entre otras cosas, esas consecuencias negativas. La Xunta necesita solares para construir de forma inmediata y usted solo puede ofrecer suelos que requieren transformación urbanística y en los que no es posible comenzar de manera inmediata la construcción de vivienda pública. Desde que soy concejal de esta corporación no recuerdo que se haya aprobado ningún plan especial de reforma interior ni ningún plan parcial. Tal vez me puede recordar si alguno se aprobase entre el 2017 y el 2019, ya que si no lo hace, podemos afirmar que desde que usted es alcalde no se ha aprobado ningún instrumento de planificación urbanística ni de gestión del mismo. Ese es el balance que usted puede presentar. A eso se le suma un departamento de urbanismo colapsado, sin personal suficiente, sin capacidad técnica suficiente, sin medios ni liderazgo político. Las licencias se retrasan, las promociones privadas tardan años en salir adelante y el Concello es incapaz de responder a las necesidades mínimas de sus vecinos. Frente a este panorama de inacción y propaganda, la Xunta de Galicia está actuando con responsabilidad. La puesta en marcha de ayudas para jóvenes en la compra de vivienda, el fomento del alquiler con subvenciones directas, los programas de rehabilitación o los planes de movilización de vivienda vacía son medidas reales que están funcionando. Lo que falta es que Culleredo haga su parte, informe, gestione y acerque estas herramientas a los vecinos, porque ni eso está haciendo. Ha tenido que ser el Partido Popular quienes, ante las preguntas de los vecinos, convocásemos una reunión abierta para trasladar de primera mano todas las ayudas que la Xunta estaba poniendo a disposición de los vecinos. Por todo esto, la moción del bloque, aunque parte de un diagnóstico legítimo, presenta propuestas que suenan bien pero que son imposibles de ejecutar en el contexto actual. Se habla de adquirir solares, de construir vivienda, de firmar convenios, pero en la moción no se menciona que no hay plan xeral, que no hay presupuesto asociado, que no hay personal técnico suficiente para impulsarlo, ni informes que respalden su viabilidad. Hay mucho titular, pero poca hoja de ruta real. A pesar de todo esto, creemos que el fondo de la moción merece el respaldo, porque si no somos capaces de reconocer que Culleredo tiene un problema serio con la vivienda, no podremos empezar a solucionarlo. Pero también creemos que hay que ser responsables, aprobando un texto que suena bien, pero que actualmente no se puede cumplir. Por eso presentamos una enmienda que modifica y que complete esa moción, en el que proponemos sustituir en el apartado de acuerdos, bueno, más que sustituir, añadir un primer punto, instar ao Goberno Municipal a que priorice de forma urxente a aprobación do Plan Xeral de Culleredo como paso imprescindible para calquera política pública de vivienda, dado que o Concello carece actualmente dun instrumento de ordenación actualizado e operativo, e que se refuerce o Departamento de Urbanismo dotando de personal técnico e recursos materiais suficientes para garantir unha xestión áxil e eficiente para a posta en marcha de actuacións necesarias en materia de vivenda. Gracias. Moitas gracias, concelleira. Gracias, señor alcalde. Somos un equipo de goberno comprometido e sensibilizado coa problemática da vivenda que tanto afecta aos nosos veciños, especialmente ás persoas máis xóvenes, persoas vulnerables, que xa levamos tempo traballando nesta materia. Neste sentido, coa finalidade de xenerar vivenda protexida, desde o Concello xa hai meses que trasladamos á Xunta a disponibilidade de terreos municipais e autonómicos, respecto dos cales seguimos agardando a súa resposta para que poida iniciar algunha actuación de promoción de vivenda de protección pública no Concello de Culleredo. Si non o fai é porque non quere. Non ten nada que ver todo o que vostede, señora Izaskun, acaba de dicir, nin tan siquiera o PXOM, porque a Xunta pode actuar directamente en Culleredo, pois, tal e como lle fixemos saber, xa dispón de solo apto para a construción de vivenda pública de propiedade autonómica no que podería construir de forma inmediata 60 vivendas, aparte dos outros terreos que puxemos á súa disposición. Por outra parte, decir que tamén o Concello pode obter solo para vivenda protexida por vía da xestión urbanística do planeamento de desenvolvemento, isto é, en colaboración ou participación administrativa desde o Concello na tramitación dos instrumentos urbanísticos, como vostede decía, nos plans especiais e nos plans parciais. Fai pouco veu un a pleno que foi aprobado inicialmente. O Concello, nestes procedementos de xestión urbanística, ademais de obter o 10% de aproveitamento urbanístico, resérvase unha porcentaxe de reserva para vivenda protexida que a Lei do Solo de Galicia establece con carácter xeral no 30% da edificación residencial prevista pola ordenación urbanística e con carácter excepcional e atendendo á demanda real da vivenda protexida, pódese reducir a unha reserva inferior que no caso de Culleredo, según o Instituto Galego de Vivenda e o Solo, tal e como aparece publicado no DOGA, podería chegar hasta o 8,1%. Desde este goberno socialista, óptase por manter esta porcentaxe no máximo, no 30% de reserva para a vivenda protexida, como fixeron outros gobernos tamén socialistas como a Coruña e Vigo, fronte á opción plantexada desde a Xunta da súa reducción a un mínimo de un 8,1%, como nos consta que fixeron outros concellos. Así, por exemplo, o Concello de Oleiros acaba de aprobar este mismo mes en pleno a aplicación do 8,1% de edificabilidade residencial á vivenda protexida, optando por ese mínimo previsto pola Xunta. Nesa liña, desde o equipo de goberno, esperamos contar co seu apoio na defensa do dereito á vivenda e xa adiantamos que apoiaremos a súa moción. Se ben, tendo en conta que a Xunta no 2024 só executou o 10,3% do programa de acceso á vivenda, non debiu de facer tanto como decía vostede, señora Gorostizu, do 100% executou o 10%. Nós propoñemos unha emenda consistente en engadir no punto quinto e a que execute a totalidade dos fondos autonómicos en materia de vivenda. Moitas gracias. Sí, señor Chouciño. Ai, perdón, Villarreal. Perdón. Paréceme interesantísimo que a señora concelleira diga que si se puxeron a disposición terreos da Xunta cando lle preguntei no último pleno polos terreos e non soubo contestarme. Vale, ou mentiu ou omitiu, é moi interesante. Tamén paréceme moi interesante a disquisición da señora García Gorostizo e como se vai polos cerros de Úbeda, dicindo que o Concello non pode adquirir terreo para vivenda pública. Nos propoñemos cousas, deixen de tirarse balóns á cabeza, pedras e demais. PSOE e PP levan gobernando o Estado desde o comezo da democracia e esta situación obedece só e únicamente ás súas políticas. A bagaxe desde 2013 en Galiza en canto á vivenda pública é terrible, absolutamente terrible. De 2013 a 2023 foron escuetísimas as políticas de vivenda pública por parte da Xunta, inexistentes en Culleredo, e agora de repente entroulles a todos a prisa pola vivenda pública. Moitos anuncios e pouco Diario Oficial de Galicia ou BOP. Aceptamos as mocións, as emendas, perdón, disculpen, pero Pediríalles máis rigor. Deixen de tirarse os trastos á cabeza, a proposta de BNG é unha proposta seria e non se usa para poñerse medallas propias. Moitas gracias. Votos a favor cas enmendas. Simplemente matizar unha cuestión que para o tema da vivenda pública, bueno, Culleredo conta con un plan xeral, pero a propia legislación autonómica permite actuar sin. Pasamos a unha moción urxente, creo que presenta o Bloque Nacionalista Galego. Xustificamos a urxencia e procedemos á votación. Ben, gustaríanos xustificar a urxencia desta proposta. A proposta é, esta moción é para dispoñer dunha persoa que exerza a intervención municipal. Hasta hai tempo, hai un par de anos, tiñamos unha interventora titular do posto de intervención e levamos desde ese tempo sin unha persoa que o exerce dunha forma estable. Houbo 3 interventores nos últimos 2 anos. En este momento volvemos a levar varios meses sin interventor. É un posto crucial para a fiscalización dos actos municipais. É un dos que se denomina postos de habilitación nacional, xunto coa Secretaría e a Tesorería. Esta proposta foi presentada polo BNG no mes de xaneiro, por iso nos permitimos pois volver traela sin maior enjundia, porque o que busca é o mismo que buscaba no mes de xaneiro, que cubrir ese posto. En aquel momento, o señor alcalde dixo que era cuestión de días que se reincorporara a interventora. Bueno, pois pasaron 5 meses. Seguimos sin ese posto cuberto. A proba máis evidente témola vendo que non temos o interventor presente neste pleno cando é preceptivo que o estea, non? Por tanto, esta é a motivación da urxencia. Pregámoslle que voten a favor da urxencia e a continuación pasaremos ao debate da moción. Votos a favor da urxencia. Ben, paso a ler o texto. O Concello de Culleredo leva anos en situación anómala con respecto ao posto de intervención. Levamos varias persoas ocupando ese posto en distintos intervalos en moi pouco tempo. Neste momento volve estar sen persoa que exerza o cargo a situación de interventor accidental que recolle a lei non pode exceder dos 30 días e que foron sobradamente excedidos. Compre dar estabilidade a esta cobertura ata que se incorpore a titular da plaza despois da súa ausencia. Hai que lembrar que Culleredo non rendiu a conta xeral de 2023, decíamos en aquel momento que debería ter presentado hasta antes do 15 de outubro, é certo que se presentou pois a mediados deste mes, que se trouxo a pleno a mediados deste mes. Pero moi lonxe de cando debería terse presentado, non? A situación de Culleredo empeora día a día. O goberno municipal pon excusas por falta de personal, pero non actúa para poñerlle remedio. A Dirección Xeral da Administración Local, dependente da Consellería de Presidencia, Xusticia e Deportes da Xunta de Galiza, corresponde, entre outras cousas, o fomento das liñas de colaboración coas entidades locais galegas no referente á convocatoria e execución de liñas de subvención, a execución de competencias respecto ao funcionariado con habilitación de carácter estatal, así como asesoramento con carácter xeral das competencias propias desa Dirección Xeral. Esa Dirección Xeral dispón de listas de cobertura temporal. Procede, pois, solicitar que no exercicio das súas funcións axude a Culleredo a ocupar ese posto en tanto non se incorpore a persoa titular da plaza. Non podemos demorar máis unha cuestión que os sucesivos titulares do posto puseron de manifesto, a insuficiencia de persoal na intervención a que se lle pon o ramo ao non estar cuberta a máxima responsable dese departamento. É por todo o anterior que propoñemos para o debate e a aprobación de proceder que no exercicio das súas competencias a Corporación estableza os seguintes acordos. Un único punto: demandar da Dirección Xeral da Administración Local a colaboración para que a titularidade da intervención de Culleredo sexa provista de inmediato dunha persoa que exerza esa responsabilidade en tanto non se incorpore a titular do posto. Estamos, si teñen algunha aclaración. Moitas grazas. Abrimos unha quenda de intervencións. Algunha intervención? Sí. Desde nuestro grupo municipal apoyamos, por supuesto, la moción que presenta el bloque. Creemos que llevamos demasiado tiempo cubriendo el puesto de intervención con acumulados y no somos un concello que se pueda permitir bueno, pues estar así. Entonces, bueno, tiene nuestro apoyo para la propuesta que plantean. Gracias, alcalde. Bueno, por nuestra parte, adelantar el voto favorable y simplemente indicar que, bueno, que es verdad que cuando se habló de plazos, esta persona venía de una baja y cuando comentaba ese tono que el alcalde trasladaba que se incorporaría en enero era porque así era en un principio. Luego, lógicamente, los trabajadores tienen derechos, acumulan vacaciones, demás, se fue retrasando. Entonces, por esos periodos no se veía a lo mejor coger un interventor, o sea, llamar un interventor para unos meses, porque lógicamente muchas veces no quieren ni venir por ese tiempo, pero ahora es verdad que la última actualización que tenemos, teníamos pensado que se incorporaba en mayo, cuando acababa los permisos que tenía solicitados, que es a los que tenía derecho, y ahora ha solicitado otro permiso que ya creemos que va a ser de larga duración, que nos vamos a ir a final de año o principios del que viene. Entonces ahora sí, lógicamente, el planteamiento de cubrir este puesto de habilitado nacional es necesario. Y también adelantar que lo que se había acordado aquí, a petición de varios grupos de la oposición, lógicamente con el apoyo nuestro, porque entendemos, ya lo habíamos planteado en alguna ocasión, crear la figura del viceinterventor en la RPT, que ya está creado y está para fiscalizar, y esperemos traer al próximo pleno si es posible y estamos en plazo. Pero bueno, que va a tener nuestro apoyo esta moción. Gracias. Non sei se quere pechar, señor. Sí, xa pechamos, bueno, porque o primeiro agradecer o voto a favor, e estimalo, ademais, que se vote a favor, que se encontre isto con total sensatez, pero hai que matizar, señora Marta Figueroa, en xaneiro o señor alcalde falou de 10 días, en aquel momento xa dispoñían vostedes da información necesaria para saber cantos permisos lles restaban, etc. E máis, en calquera momento, desde aquela data, 5 meses despois, 4 meses despois, porque presentamos no mes de xaneiro, 4 meses despois, vostedes poderon facer esta mesma acción que ahora propón o BNG en calquera momento. E non nos consta que o fixeron, nunca informaron do que o fixeran. E tampouco dixeron, pois, non o vamos facer porque, vale, temos reunións periódicas todos os meses das comisións correspondentes, ustedes poderían ir dando explicacións, ben é certo que nunca dan explicacións de nada, pero non quero romper a armonía, se se vai votar a favor e vai salir por unanimidade, nós estamos encantadísimos de que efectivamente busquemos a maneira de cubrir ese posto, porque, ao fin e ao cabo, estamos axudando a unha cuestión da que vostedes queixan reiteradamente, que é a falta de persoal. Estamos axudando con esta acción, como axudamos no seu momento, por certo, para que se trasladara á Axencia Galega de Seguridade Pública a convocatoria das plazas de policías. E non se fixo. E acordouse dúas veces neste pleno. Non se fixo. E non entendemos por que vostedes desperdician as propostas que se lle fan para mellorar a dotación de persoal. Moitas grazas. Sí, no, solo aclarar, no, sin entrar en polémica, porque bueno, se ha hablado de un punto, ahora se habla de otra cosa. Aclarar que lo que comentas del convenio con la GAS está enviado, firmado, y están enviadas las plazas de la última OPE para que se ejecute. Ese dato, no sé si tienes algún dato que yo me haya perdido, pero hasta donde yo sé se ha trasladado todo. Solo quería aclarar eso, ¿eh? De todas formas, está el expediente a disposición si lo queréis solicitar. Sí, pois aclarar que desde que o BNG presentou as propostas, houbo unha convocatoria na que non se enviaron. Si foi na seguinte, celebrámolo, pero desde logo, na primeira que houbo despois desa proposta aprobada, non foi así. Bueno, agradeceríamos que non o fagan chegar. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Rogos e preguntas? Algún rogo, algunha pregunta? Pues principiamos por a Alternativa dos Veciños, logo pasamos ao BNG e logo ao Grupo Popular. Adiante. Grazas, señor alcalde. Un rogo máis unha pregunta. Que está a suceder co mantemento das estradas do Concello? Rogamos que se arranxen de urxencia. Despois estamos en maio e seguimos á espera dos presupuestos. Preguntamos de novo sobre cando está prevista a súa presentación para a posterior aprobación. Pois decirlle que no tema de estradas acaban de facer unha reserva de crédito, creo que de 620.000 euros, para poder empezar a acometer as actuacións no Concello, de repacheo, de arreglo de firmes en todas as estradas locais, e a súa vez pois está xa rematado ese pliego que anunciáramos para poder que sea xa de forma periódica. 2 anos creo que se vai a licitar ese pliego. E o orzamento, pois, bueno, estamos en disposición, creo que dende os servicios económicos de poder presentalo. Que si sempre digo é que vamos a ver si neste mes somos capaces de ter licitadas todas as cuestións que están todavía pendentes e saber exactamente de que partida presupuestaria vamos a poder contar, sobre todo para que o capítulo de inversións, que é o que máis pode sufrir as consecuencias de non ter orzamento. Pasamos ao BNG. Administren vostedes como queiran a quenda de intervención. Gracias, señor alcalde. O Grupo Municipal do BNG trae ao pleno o seguinte rogo. As pontes de madeira do paseo do Río do Trave están completamente abandonadas, podres, rotas e precintadas. As cintas laranxas de protección civil xa forman parte da paisaxe habitual. Quedounos claro que en Culleredo, ata hoxe, non hai xardiñeiros, non hai quen asfalte, non hai mantenemento e agora tampouco hai carpinteiros. O problema é de base e a base son vostedes. Dende o BNG rogamos unha intervención inmediata e urxente para garantir a seguridade e recuperar este espazo público. Grazas. Atendemos o seu rogo. Sí. Sí, vamos a ver, yo venía también con un ruego parecido, simplemente añadir que también hay muchas peticiones vecinales para incrementar el mobiliario urbano en esta zona, dígase bancos, alguna que otra mesa para disfrutar o sea, del entorno en sí, y recordar que todo esto también tenemos un acuerdo plenario del año 2023 que comprometía la rehabilitación de todo este entorno y a día de hoy, pues, se encuentra durmiendo en el cajón de los propósitos. Entonces, sin nada más que apoyar este ruego del bloque. Simplemente decir que si se refiere a Fonte da Balsa y toda esta zona, acabamos de, como saben, nos presentamos a una subvención de la Red Biodiversidad, que creo que estaba en torno a los 3 millones de euros, y nos comunicaron que pasamos la primera fase administrativa. Vamos a ver si conseguimos con esos fondos poder disponer de poder ejecutar ese proyecto. Bueno, estamos completamente de acuerdo. ¿Algún ruego más, BNG? No. Un inciso. É que isto é de facer urxente para xa. E o dos bancos, bueno, pois se cadra pode esperar máis, pero é que é intransitable este camiño. Eu non sei se vedes as sendas. Vale, pois isto é urxente, por favor. Si el concejal quiere intervenir. De todas formas, en las nuevas adjudicaciones de jardinería va incluido en el propio pliego el arreglo de todo lo que es el mobiliario que está en parques y jardines, papeleras, bancos, etc. Y a las propias empresas concesionarias se tienen. Gracias Ibas por a decir sumarse. eso. Vale, pues perfecto. Gracias por sumarse ao rogo. Gracias. Bueno, eu traía un rogo, pero acabo de ver que me chegou un mail, aí nada, contestándome parcialmente ao rogo, é dicir, creo que houbo tempo de sobra para enviarme un mail non xusto antes do pleno pola dificultade de acceder a el respecto da xuntanza que propuxo o señor alcalde polo tema da actuación machista en Orro. Quedou en invitarnos aos voceiros e a min en concreto, e ao final non houbo tal xuntanza. Quería saber a que se debeu e, como non me deu tempo, estou lendo así en diagonal o correo electrónico que me enviaron, que medidas se tomaron para evitar que se repita a acción. Tiña outro rogo, cando se convocan os consellos xerais de participación cidadá, porque desde que se anunciaron nomeamos representantes, resulta que non había actas e un sine die de causas, de causalidades e excusas, seguimos agardando precisamente para unha ferramenta impresionante que ten o Concello. Pois precisamente para traballar sobre este tema de actitudes machistas. O tema dunha acción machista era perfectamente traballable desde un proceso de participación cidadá, a parte da intervención que poda facer o Concello per se. Cando? Moitas grazas. Sobre este caso de suposto violencia machista, responde vostede, concelleira de Benestar, e con respecto a outra pregunta que responda a concelleira responsable. Gracias, alcalde. Bueno, en relación el comentario que surgió en el pleno pasado por parte de Xavier del BNG, contactamos desde el equipo de gobierno con la parte afectada, en este caso, entrecomillamos, la afectada, la víctima. En una primera toma de contacto, porque tampoco creemos que es un tema suficientemente delicado, incluso para la propia vecina, para, digamos, montar algo masivo sin saber inicialmente qué había pasado, porque toda la noticia que teníamos del evento era por boca, lógicamente, de terceros, incluso de prensa, televisiones y demás, y no pretendíamos hacer de esto nada tal. La reunión fue ayer, porque la vecina no pudo hasta ayer, vino acompañada por otra socia de la asociación. Se habló con ella, estuvieron dos técnicos municipales, la de Igualdad son educadores no comunitarios, y se hizo un informe. El por qué se recibe a esta hora, pido disculpas, pero bueno, era cuando contestar en este pleno. El informe se firmó al mediodía por parte de la técnica y por parte mía, se envió a Secretaría y Secretaría hasta este momento no lo pudo enviar, por eso se recibe hasta ahora. Vale, podía haber sido que no hubiera dado tiempo a hacer el informe y os hubiéramos contestado a posteriori. Intentamos forzar para que entrara antes del pleno. Vale, en ese informe creo que aclara lo que dice la vecina. Creo que no es un tema para exponer aquí en un pleno, es un tema para mí, por lo menos, muy sensible y muy delicado, que no exime que tengamos una reunión posterior sabiendo ahora lo que opina esta vecina y podamos hablar con ellas, lógicamente pidiéndole permiso para poder tener una reunión conjunta de más gente, que yo creo que en principio podía ser un poco intimidante. Fue por ese motivo, simplemente. Con ella quedó aclarado, nosotros cerramos. Hay un reglamento, ahora que hablabas del Consejo de Participación Ciudadana, tenemos un reglamento de locales que se dio traslado a esta asociación y se va a enviar a todas las asociaciones circulares, que fue una de las cosas que acordamos con esta vecina, recordándoles las actitudes machistas, homófobas, xenófobas que no están permitidas en ningún local ni en ninguna instalación de este concello. Se va a hacer hincapié en eso, en esa circular, entre otras muchas cosas, y se va a colgar en los tablones de anuncios de cada asociación el reglamento. Fue un poco, en resumen, lo que acordamos con la vecina. Cuando leas el informe, si tienes cualquier duda, te la aclaro sin ningún problema. Grazas pola aclaración. Sí, vexo que actuaron coa veciña, pero o Concello ten forza e recursos e o peso da lei para actuar de oficio. Quería saber que se fixo co maltratador en concreto. Vamos a poñer a palabra suposto. Váleme. Os técnicos municipais viron ese informe e creo que, si vos parece, agora que coñecemos esa opinión. Non, eu empreguei maltratador porque aquí falouse de víctima, non presunta víctima, solo. Vale, simplemente circunscribíme ao marco que referiu a concelleira. Se lles parece, polo carácter Sí, eu acepto perfectamente, vamos, simplemente acollín o carácter que mencionou a concelleira. Hasta aí, vale? Agora unha xuntanza onde expoñemos o tema, que estén os propios técnicos que coparticiparon nesa conversa e poidades participar todos os voceiros dos grupos nesa reunión. Perfecto, moitas grazas. Con respecto a outra cuestión, Nada, decirlle que poido entender que lle parezca que se está dilatando no tempo, pero houbo que requerir varias veces a varias asociacións que nos dixeran, pois, a representación que nos daban. Ademais, hai novas asociacións, poñernos en contacto con elas, explicarlles tamén o procedimento. En estes momentos estamos en disposición de fixar unha fecha e convocar os consellos sectoriais. Serán, como lle digo, próximamente. Cando falemos cos técnicos e teñamos unha fecha, non se preocupe que ya faremos chegar. Unha cuestión máis? Sí, moitas grazas, señor alcalde. Son dúas preguntas, pero que teñen que ver con un rogo, porque me gustaría que me ilustraran e entonces gustaríame debatilo. Hai unha obra de humanización en Vilaboa e quería preguntarlle pois que tipo de garantías, se hai garantías ou como se resolven os problemas desa obra que foi tan exposta, que foi unha mellora tan grande. Para Vilaboa é que entra auga nas casas. E entón, outro día, pois, anegáronse varias casas na avenida de Vilaboa e logo despois xa trouxemos varias veces un rogo a este pleno, no, que nos comentaron e nos dixeron que claro, que os semáforos non funcionaban a veces porque o software era de catalán e non sei que. Os semáforos siguen sin funcionar. Día sí e día tamén. E se vostede pasa pola avenida de Vilaboa e pasou outro día, que pasa cas obras? E ademais que lle contestan aos veciños que non hai orzamento. Claro que non hai orzamento, pedímolo sempre, pero que lle vai pasar cando volva a chover? Ora, polo tema das chuvias en Avenida Vilaboa, me imagino que te refires a 155, esas casas baixiñas que teñen unha pendiente para entrar á súa vivenda. Perdón? Sí, eu refírome que outro día en Vilaboa houbo un problema en varias casas nas que entrou a auga. Vostede saberá en que casas foi. Houbo problema en dúas vivendas, dúas que son caixas baixas que teñen unha pendiente cara a entrada da súa vivenda. En esas vivendas, cando se fixo a obra, colocáronse unhas rejillas xusto antes da pendiente para, digamos, que non baixara tanta agua pola pendiente. Nese primer momento se solucionou o problema. Outro día, é verdad que caeu unha tromba de agua bastante importante e volveulles a entrar agua. Estuvo Gestagua xa por ali, estuveron mirando unha solución para colocar unha rejilla un pouco máis ancha que eso, alivie un poquiño máis esas augas cando veñen así tan torrenciales. Con respecto dos semáforos, non teño constancia de que volveran a fallar, pero bueno, preguntarei á policía local, que normalmente a quen avisan cando fallan estos semáforos, pero tuvemos problema con outros semáforos do Concello que se solucionaron, e dos de Avenida Vilaboa non teño constancia, pero apunto e preguntarei a ver se lles chegou. Primeiro, o proxecto debía de ser unha maravilla, pero estas casas, para entrar nas súas casas, tiñan que subir. E vostedes o que fixeron co proxecto foi rebaixar, co cal sempre vai entrar auga. É unha evidencia que pasa eso. Estamos en Galiza, chove día sí e día tamén. Entón, pregámoslle, por favor, que non volvan a pasar estas cousas. E esta concelleira pasa todos os días pola avenida de Vilaboa e día sí e día tamén debe de coincidir que paso eu co coche e entonces apáganse os semáforos. Claro, e supoño que lle pasará a máis concelleiros que pasan por Vilaboa. Grazas. Máis cuestións? Grazas, señor alcalde. Hoxe, desde o BNG, queremos falar do último capítulo de O surrealismo instalado en Culleredo. Traemos aquí a noticia repetida en varios medios de comunicación pola que a señora Inés Rey, alcaldesa da Coruña, que non de Culleredo, anuncia que Culleredo vai investir cartos nunha instalación deportiva en Arteixo. Inés Rey anunciaba que a Xunta de Goberno da Coruña aprobara pedir unha subvención xunto con Arteixo e Culleredo para rehabilitar un complexo deportivo en Arteixo e poñer o resto dos cartos que non chegara a subvención a partes iguais, 114.000 euros cada concello. Tamén decía a noticia que casualmente se ia construir ali unha urbanización de 200 vivendas e supónse que lle virá moi ben esa instalación deportiva para quen as venda. Eses cartos fan moita falla para as instalacións deportivas de Culleredo. Cantas veces llo temos dito desde o BNG. Rogamos que dean marcha atrás e non leven a Arteixo os cartos que tanta falta fan para instalacións deportivas en Culleredo. Sabe de que lle falo, verdad, señor alcalde? Deso que quere contestarme algo, como o rogo queda feito. No, simplemente decirlle que foi unha conversa que se mantivo a tres bandas entre Arteixo, que é quen fai a proposta, que non é a Coruña e Culleredo, é unha urbanización que está contigua ás urbanizacións Vallesur e Los Olivos, e o que se nos plantea por parte do Concello de Arteixo é que se vamos aos tres concellos, xa que temos pois diferentes urbanizacións nese entorno, pois que todos os usuarios se poderían beneficiar en igualdade desa dotación pública. A nos parece Unha boa idea. A Xunta de Galicia, a través do Fondo de Cooperación, pois aporta o 50% e os concellos do outro 50% pois aportarían a parte correspondente. De todos os xeitos, teño que dicirlles algo. Eso foi unha declaración de intencións para poder concorrer a esa subvención da Xunta de Galicia. Creo que os acordos entre os concellos e tratar de mancomunar e de facer inversións sostibles, pois sobre todo en zonas donde confluen os concellos, porque estamos a falar de que a un paso está Arteixo, un paso está a Coruña, non son zonas que estén demasiado distantes, como mellor pois podría ser outro núcleo, non? Considerábamos que para que despois no futuro os veciños destas urbanizacións non puideran decir que por que non se beneficiaron dese investimento, que a fin de contas van a ser en torno a 100.000 euros sin licitar a obra, despois podría ser moito menos. De todos os xeitos, tamén lles teño que dicir unha cousa: esa cuestión ten que ser plantexada neste pleno. Nos non queríamos perder a oportunidade de xa non participar, porque mellor estábamos a falar de que vostedes nos decían por que non participamos neso. Se falou con, bueno, pues algún grupo de veciños a ver que lles parecía, les pareceu ben a idea aos máis cercanos. E nese sentido, pois, teñen vostedes, todos os membros da corporación, a oportunidade de que no momento en que veña a pleno ese plantexamento, ese convenio que temos que formalizar por acordo plenario, a Concello da Coruña ten outras ferramentas, por ser unha grande cidade, pois ten outras ferramentas como a Xunta de Goberno para poder facer xa ese tema. E nos o traeremos a pleno e despois do que vostedes entre todos decidamos, pois participaremos ou non no proxecto definitivo. Vamos ver. É que ese convenio xa está aprobado. É que hai unha resolución que se dou conta para este pleno. Sí. Douse conta dunha resolución na que vostede asinou esa petición. De eso lle queríamos falar tamén. Vamos ver. É que resulta que firma vostede cando, como acaba de decir, a competente para firmalo é o pleno. Incluso, outras veces tense feito outras cousas, como que primeiro, efectivamente, o mellor por unha cuestión de plazos, pois firma o alcalde e traino a ratificar, pero non veu a ratificar este pleno. É dicir, que estános declarando de que a resolución da que se nos dá conta para este pleno, pola que se aproba esa petición, pois está firmada por un órgano incompetente, que é a alcaldía. Sí. E ademais preguntámoslle, porque leímos esa resolución, onde está o informe da asesoría xurídica, porque aí menciona o que consta, pero non menciona o que non consta. E dígolle eu, onde está o informe da asesoría xurídica, a ver si efectivamente é posible facelo. Existe reserva de crédito para ese crédito disponible para comprometerse a esa petición? Non, non a menciona. Cal é a motivación para declaralo estratégico que se menciona na resolución? É que é estratégica esa instalación? Onde está esa declaración esa motivación para declaralo estratégico? Pregúntolle máis. Canta poboación de Culleredo resulta beneficiada? Porque se fala de que resultan beneficiadas en total 20.000 personas. Si dividimos entre tres, deberían resultar beneficiadas 7.000 personas en Culleredo. Así, facendo un cálculo rápido. E non nos consta, verdad, que queden cerca de ali pois 7.000 personas habitando, non? Pero, máis aínda, o pago si se reparte a partes iguales. Cando Arteixo ten máis do doble do presuposto de Culleredo. E a Coruña ten 10 veces máis de presuposto que Culleredo. Pero repartímoslo a partes iguales. É dicir, os clubes deportivos deben estar alucinando con que se vayan levar 114.000 euros a partes iguales que a Coruña con Arteixo, a unha instalación de Arteixo que non beneficia a un tercio das persoas que se di aquí que salen beneficiadas. É máis, é que resulta que tamén se menciona que isto ven acordado por unha mesa de un suposto organismo que agrupa a Arteixo, a Coruña e Culleredo. Levo 10 anos en este concello. Eu nunca vin nada de unha suposta mesa. Non sei en que carpintería se fixo. E máis, se houbera tal mesa, debería terse acordado quen é o representante nesa mesa. Pero resulta que no pleno de organización Designáronse representantes para organismos como para o Consorcio das Mariñas, para a Reserva da Biosfera, para o GAC Golfo Ártabro, para a Edar de Bens, para todos esos organismos dos que participamos, pero para esta mesa nin se mencionaba, nin se escolleu representante ningún. Por tanto, oiga, é que isto máis ben parece así como un xogo de malabares entre tres alcaldes, non? O dos outros dous non é cuestión nosa, pero o de Culleredo sí. E para iso lle preguntamos. Volvemos a rogar, dé a marcha atrás nesta barbaridade e destine eses previsibles 114.000 euros dos que se fala a mellorar as instalacións deportivas de Culleredo que lle estamos pedindo continuamente desde o BNG. Ben, insisto unha vez máis en que o procedimento é perfectamente viable e no momento en que a Xunta se posicione no sentido de se acepta ou non ese proxecto é cando os concellos de Arteixo e Culleredo temos que traer a pleno pois conformar ese no que respecta á mesa, eu sei que hai unha mesa de traballo entre a cidade da Coruña e a cidade de Arteixo, que o sei por conversas que mantiven cos dous alcaldes e polas novas que poden sair nos diferentes medios de comunicación. Pero, bueno, Culleredo xa lle adianto que non está nesa mesma mesa que está Coruña e Arteixo porque ten outro tema estratégico. É que non é así. Mire, Arteixo leva ao pleno esta semana. Arteixo leva este convenio por un modificativo de crédito no presuposto para poder dispoñer dos cartos para isto. En Culleredo non, en Culleredo somos especiales. Aquí rixe outra lei. Rixen outras leis. Pero que non só eso, é que lle vou dicir complementariamente. E habendo unha convocatoria da Xunta de subvencións para proxectos deste tipo, supramunicipais, que efectivamente sexan accións que beneficien a varios concellos, a vostede, como alcalde de Culleredo, non se lle ocurriu que en Culleredo temos instalacións que poderían cumplir co mismo? E que resulta que a Garrocha, que xa abandonaron e aquelo xa está destrozado completamente, non se lle ocurre plantear que aquelo poida ser un recurso deportivo no que participen no financiamento tamén outros concellos e que se pida unha subvención á Xunta deste tipo? E que na Cros, que vostede decía que se iba a facer unha piscina, ou que se iba a facer un auditorio tamén no seu día, non se pode falar con Cambre e con Oleiros para decir que na Cros queremos pedir unha subvención deste tipo e complementala con aportacións dos concellos, porque tamén sería de interés supramunicipal, como lle temos dito outras veces. Non se lle ocurre, non, esperamos, vamos de forma pasiva, e esperamos a que nos diga Arteixo que sí, a eles viríalles moi ben, non? E aí aceptamos, a pesar de que Arteixo, pois si o faga de outra maneira. Son opinións distintas e, lóxicamente, o que temos que facer é, cando se someta a votación, cada quen, pois, decidir o que vota. As partidas presupuestarias para eso, lóxicamente, habrá que traer tamén un modificativo de crédito que se votará ou non se votará e a partida para arranxo de instalacións deportivas pois é unha partida que se vai incorporar porque neste verán é cando temos pensado pois facer as actuacións nas pistas polideportivas deste concello. Sí, tratándose un ruego, era un ruego, ¿verdad? Sí. Sí. Adelante. Nada, simplemente decir que estamos totalmente de acuerdo con el ruego del bloque, traíamos algo muy parecido, y simplemente preguntar, esa subvención que pone la Xunta, ¿por qué no la hacemos nosotros directamente? Tenemos unas instalaciones totalmente descuidadas y ese dinero vendría muy bien, pero para nuestras propias instalaciones. Gracias. Bueno, es una cuestión de que la puntuación más elevada la tienen aquellos concellos que van de forma unida. Nosotros en el estudio que hicimos para las infraestructuras que teníamos y las necesidades económicas que tienen muchas de ellas, acabo de mencionar la Garrocha, pues una cuantía mucho más elevada, pues no tendríamos esa capacidad ni esa puntuación para poder conseguirlo. Vamos a buscarlo a través de otras herramientas que puedan existir. Bueno, parto, insisto, podemos llamarle declaración de intenciones o que ustedes deseen. En el momento en que lo traigamos a pleno, pues tendrán ustedes los suficientes elementos de juicio pues para decidir si sale o no adelante. Nosotros no disponemos en este pleno de la mayoría suficiente para este tipo de toma de decisiones, porque corresponden al pleno de... Sí. Porque en esa convocatoria era necesario tener aprobada la cuenta general para poder presentarse. No. La cuenta general ya la tenemos rendida en el momento en que. Sí, pero digo, a lo mejor uno de los motivos por No, los que no. Culleredo no se presentó No. era una necesidad que tuviese que tener Culleredo presentada la cuenta Nosotros general. No contemplamos ya en lo que son las propias bases, ya vimos que no íbamos a reunir los puntos suficientes, porque había que reunir otra serie de características que sí conjuntamente tendríamos, y en el momento en que se presentó la documentación, la cuenta general ya estaba rendida ante la Xunta, con lo cual no era. Temos un segundo rogo. No pleno anterior facíamos preguntas sobre a sentencia do Xulgado Social, a 180-2025 do Xulgado do Social número 4, que condenaba a Culleredo a pagar a un traballador de Jardincelas porque se lle debían 4 meses de traballo de 2024. Recibimos tamén hoxe as respostas ás preguntas que facíamos en aquel momento, pero que non aclaran a cuestión fundamental. A cuestión fundamental é: estásenos condenando a pagar de forma solidaria, a outra parte non pode responder, está en suspensión de pagos, por tanto, vanos condenar a nós, creo que decía vostede outro día xa, e parece ser que hai 22 personas máis nas mismas situación, demandantes, poñen vostedes, non? Bueno, esta persoa pedía 7.000 euros, ao final recoñeceron de 5.000 porque, bueno, por outros motivos, pero pedía 7.000 euros. 22 por 7 son 158.000 euros, dábame hoxe a calculadora. Pero é que a cuestión fundamental é que estánlles advertindo na propia sentencia que vostedes deberían ter acudido á Seguridade Social a pedir si a empresa estaba ao corrente do pago da Seguridade Social destes traballadores. Porque nese caso, no caso de ser desfavorable por parte da Seguridade Social ese recoñecemento de pago, pois vostedes terían todas as da lei para decir que non lle siguen pagando a empresa ou, cando menos, quedar exentos de ser responsables solidarios despois fronte aos traballadores, porque se pagaran a empresa sabendo esa cuestión ou actuando en consecuencia. Por tanto, volvemos a decir, vamos pagar dúas veces a estes traballadores. E temos 22 traballadores reclamando. Fixemos un cálculo estimado. Nós o que lle pediríamos é que, para non andar con estimacións, que lle rindan á corporación na próxima comisión de presidencia, por exemplo, o cálculo exacto do que está supoñendo que nos están reclamando. É dicir, esas 22 reclamacións sumadas a canto ascende. Canto imos ter que pagar de segunda volta. Por favor, pois, atendan este rogo, porque levamos un ano ca erva sin cortar, o orixen é toda esta cuestión, tuveron a 22 traballadores sin cobrar durante 4 meses, e desde logo se escoitan o argumento da xente de traballadora é para partirlle a alma calquera no caso que a teña. A ustedes non sei se a parte ou non. Pero por un lado tiñamos a erva sin cortar durante un ano, con todas as queixas que estamos tendo, con ese aspecto deplorable que damos. Por outro lado, temos a 22 traballadores que tuveron 4 meses sin cobrar, con unha situación laboral moi precaria, con unha situación ademais de bloqueo, porque tiñan un dereito a subrogación e non podían tampouco tomar unhas decisións moi claras. E vostedes, pois, resulta que estuveronlle pagando a empresa cando deberían ter feito cumplido con estas obligacións que eu lle daba para velar polos recursos públicos, polos tributos que pagamos todos os cidadáns, e non o fixeron. Sí, concelleira Facenda, non sei se quere contestación. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, decir que hai unha condena solidaria en unha sentenza que non é firme, que a resposta a todas as preguntas que fixo vostede no pleno pasado se lle dou hoxe por escrito. Di vostede que a outra parte non pode pagar, supoño que se refire á empresa Xardín Celas, porque está en suspensión de pagos. No seu momento, cando se faga a liquidación, tamén se verá hasta onde pode pagar ou non pode pagar esta empresa. Non quere decir que unha responsabilidade solidaria nos teñamos que facer nos cargo do 100% da deuda, sino que, aínda que sexamos responsables directos frente ao traballador, conservamos as accións para poder repercutir esas deudas salariais contra a empresa. E decir que, tal e como se lle contestou por escrito, Comprobouse si había algún embargo coa Seguridade Social e como a Axencia Tributaria previamente a facer os pagos ás empresas. De feito, froito desas comprobacións, advertiuse que había unha débeda tributaria e pagouse directamente á Seguridade Social. Que rindamos o cálculo exacto do que supón o que nos están reclamando, é que a resposta acabo de dala. Nós non sabemos a deuda a que vamos a ter que facer fronte, porque tampouco non sabemos a cantidade que vai a abonar Xardincelas. O único que nos solidarizamos é, desde logo, cos traballadores, que son as persoas, neste caso, máis perxudicadas. Nos, no momento en que a sentenza sexa firme, acatarémola, e, mentras tanto, pois os traballadores poderán recurrir directamente contra o Concello, tamén contra a propia empresa, pero eso non nos quita a nós ningún dereito para poder subrogarnos na situación deles e cobrar da empresa a cantidade adeudada por salarios. Señora Marta Iglesias, está confundindo a Axencia Tributaria coa Seguridade Social, non sei se é unha confusión, se é froito do nerviosismo, si é que realmente é que é moi importante de que estamos falando. Estamos falando da Axencia Tributaria ou da Seguridade Social. Vostede di que debido a preguntar a Seguridade Social, os que descubriron que tiña unha deuda ca Axencia Tributaria. E que se lle pagou a Axencia Tributaria. Eu creo que debería explicar un pouco máis. Sí. Sí, dígame. Non é fruto de ningún nerviosismo, aquí estamos entre compañeiros e lle estou contestando con total naturalidade. Aquí pediuse información, como se pide sempre antes de facer os pagos, tanto á Seguridade Social como á Axencia Tributaria. E froito desas investigacións, cando nos deron a información, viuse que había unha débeda coa Axencia Tributaria. E esa débeda o Concello retivo as cuantías do pago á empresa para facer fronte a esa débeda coa Axencia Tributaria. Non se determinou que houbera outra débeda coa Seguridade Social, sino coa Axencia Tributaria, pero nós pedimos aos dous organismos que nos confirmasen si estaban ao corrente nos pagos. Sí, pero mire, é que débenlle 4 meses. É dicir, si efectivamente vostedes cumpriron cas súas obligacións desde o primeiro mes, como é que se pagaron 3 meses máis? É dicir, desde o primeiro mes en donde se advirte que esta empresa pois está en esta situación, xa, recordemos, unha empresa que estaba en precario, que non tiña ningún tipo de contrato en ese momento, desde había moito tempo, co goberno municipal de Culleredo, nin co Concello de Culleredo, perdón. Entonces, en que momento cal é o motivo de que esa situación se reitere 4 meses? Vale? Eso por un lado. E outra, respecto á solvencia da empresa, que podemos repercutilo, sí, é totalmente certo que di a señora Marta Iglesias, podemos repercutilo á empresa que está en concurso de acreedores. Pódeme decir, señora Marta Iglesias, cantos cartos lle piden os acreedores? Porque ustedes deben de ter información do concurso de acreedores. Non teñen información, deberían tela, eh? Cantos cartos lle requiren a esa empresa os acreedores? Solamente xa para rematar, porque, como dicimos, é unha cuestión que se está a levar a cabo neste momento, e para min os traballadores merecen o máximo dos respetos, igual que para vostedes, estou segura, decir que nós, hasta o momento en que unha sentencia nos condena de forma solidaria, non podemos facer pagos directos aos traballadores. Xa nos gustaría haber podido facelo, pero non era o caso. En este momento, con unha sentenza, con unha responsabilidade solidaria, si nos permitiría, si nos reclaman a nos directamente, poder facer eses pagos, pero hasta ese momento non. Por outra parte, os créditos salariais, polo menos os primeiros días, son créditos privilexiados que gozan, no momento en que, digo, estén en liquidación, gozan de unha prioridade sobre os demais créditos. Pero, bueno, eso irémolo vendo, e ao final as contas sairán, non se preocupe. Dixemos no mandato anterior. Buscaremos de que, si é o caso, que pagan vostedes. Grupo Popular. Gracias, alcalde. El pasado 22 de abril, el Concello anunciaba públicamente la adquisición de una parcela en Castro Laxe y aseguraba que se pondrá en marcha una consulta abierta a la ciudadanía de Castro Laxe, que podrá opinar y proponer ideas sobre el destino del nuevo espacio. En esa misma noticia se afirmaba también que en los próximos días el Concello dará a conocer los detalles del proceso de participación. Pues bien, ha pasado más de un mes y seguimos sin conocer ni los plazos, ni el formato, ni a quiénes se va a consultar. Por eso, desde el Partido Popular preguntamos: ¿cómo, cuándo y a quiénes se va a consultar para determinar el uso que se va a dar a esta parcela? Y, por cierto, resulta curioso que esta noticia saliera el mismo día que nosotros celebramos una reunión con los vecinos de Castro Laxe, algo que ya es habitual por su parte, señor Riobó, que cada vez que el Partido Popular celebra una reunión vecinal en la parroquia o en un barrio de Culleredo, el Gobierno municipal sale con algún anuncio relacionado con esa zona. ¿Cuándo piensa el alcalde anticiparse a las necesidades vecinales en lugar de ir a remolque de la oposición? Bien, decirle que estamos trabajando en la herramienta para poder hacer esa consulta, donde queremos que los vecinos y vecinas del núcleo de Castro Laxe sean los primeros que decidan y después abrir una consulta abierta a todo el Concello. Y se está trabajando en esa herramienta que intuimos que va a ser a través de una herramienta informática, que de total participación, que no que permita inscribirse y que no haya cuatro votaciones distintas, y estamos todavía en esa fase. Muy bien. La semana pasada, tras reunirnos con los vecinos de Celas y denunciar públicamente las numerosas demandas que nos trasladaron, observamos cómo, una vez más, el Gobierno municipal actúa a remolque del Partido Popular al anunciar en prensa la apertura, tras el verano, del Centro de Dinamización de Mayores, algo que llega con mucho retraso. Este centro se realizó para cumplir con el convenio firmado en 2016 con la Asociación Monte Veciñal en Man Común de Celas, convenio con el que el Concello garantizaba una inversión anual de 75.000 euros en la parroquia, a mayores de lo que hubiese en el presupuesto municipal para Celas. Teniendo en cuenta que este convenio tiene más de 8 años y no se ha cumplido con la mayoría de los compromisos a los que se llegaron con la asociación, aquí tenemos la lista de incumplimientos, ¿puede el alcalde explicar por qué no se ha cumplido con el convenio firmado y cuándo tiene previsto el Concello ponerse al día con los compromisos pendientes con los vecinos de Celas? También dice en ese artículo que en breve realizará la humanización de Vinseira, ya adjudicada, y la renovación vial en Ermida de Ternade, licitada en diciembre, y que el Concello dispone de proyectos para la remodelación de la vía de Celas a Castelo, que incluye la mejora de servicios, la dotación de aceras, iluminación en el tramo de Veigas a Cela y la rehabilitación de la torre. Lo que necesitan los vecinos son fechas y datos concretos. ¿Cuándo va a solucionar la falta de alumbrado en Vinseira y en Armida? ¿Por qué no se ha actuado aún en el asfaltado de vías como la de Veiga o Vilacho? ¿Qué plazos reales maneja el Concello? ¿Cuándo se prevé la limpieza de maleza en carreteras como la de Peiro o Armida? ¿Se va a revisar la ubicación de los contenedores de basura para adaptarlos mejor a las necesidades de los vecinos? Bueno, pues usted acaba de relatar efectivamente todas las acciones que se van a acometer en esa parroquia perfectamente. Hay algunas cuestiones que están ya en el propio perfil del contratante y que hasta que se liquide el presupuesto, pues es un procedimiento legal, no se puede adjudicar. Lo adjudicaremos, pues, cuando en contratación y en economía y hacienda, pues, cumplan con todas esas cuestiones. Proyecto, como dijo, pues hay proyecto para eso que acaba de indicar usted. Proyecto lumínico para la Ermida de Ternande existe también, lo que pasa que, bueno, lo vamos a limitar simplemente a lo que es el núcleo, y yo solo tengo que decirles que nosotros, sin publicitar, también nos reunimos con los vecinos y con las vecinas. Y antes de que ustedes se reunieran, lo cual es muy loable y respetable, y es lo que tienen que hacer además, nosotros nos reunimos mucho antes con los vecinos, concretamente la concejala de Bienestar Social, para hablar de esos y otros temas. O sea, dentro de un ámbito más gobierno municipal con esos ciudadanos, sin necesidad de anunciarlo ni nada por el estilo, simplemente para informar y conocer algunos pareceres. Pero bueno, nosotros no Non vamos aquí a debatir sobre un procedimiento u outro que vostedes hagan e que nos parece excelente, vamos. Y si se reúne antes con los vecinos, ¿por qué no lo publica antes y lo publica una vez que nosotros vamos a hablar con esos vecinos? Porque a nosotros no nos consta para nada que ustedes se reúnen con ningún vecino. Bueno, Todo lo pues, contrario. Perfecto. Pues a nosotros sí nos consta que ustedes lo hacen. Ya lo anuncian. Muy bien. Perfecto. Escuchamos fechas, ¿nos va a dar alguna fecha de todo esto que le Pues pedimos? ya le digo, o algún plazo? La obra de Pinseira está adjudicada. Yo creo que se va a empezar ya en el mes de junio. La obra de Ermida de Ternande está licitada y pendiente de adjudicar. Simplemente queda esa mesa para poder adjudicar. Y luego la obra de, entre otras, de esa parroquia, de subida desde la iglesia hasta el núcleo de Castelo, se ha pedido al proyectista que haga una modificación porque la mayoría del tramo iba en hormigón y creemos que se le iba a causar un perjuicio importante durante la obra a muchos vecinos que no podrían ni siquiera acceder a sus casas, y se les ha pedido una modificación en el proyecto porque además lo hacía también poco sostenible económicamente y esa es la cuestión. Pues hay otro proyecto, pues, para unir Veiga con Ledoño y con la C400. También esa misma nota a la que usted hace referencia, también solicitamos que la propia Administración autonómica, pues por fin se acuerde de que faltan aceras desde Sésamo hasta el final del trayecto de la C400 y es una petición que creo que es popular por parte de todos los vecinos, reiterada por muchos gobiernos de diferentes legislaturas y que, bueno, yo creo y espero que la Xunta no haga caso omiso de esa reivindicación que ya empieza a ser vecinal, con recogida de firmas. Ayer tuve la oportunidad de estar con el director de la AXI y dice que va a pedir muchas subvenciones para viales como el de la C400. Esperemos que vaya alguna inversión por ahí. ¿Y la maleza en las carreteras de Peiro Armida? Pues nosotros tenemos el contrato de desbroce licitado durante 4 años. Hay una programación para todo el Concello y la programación, si quieren ustedes, la pueden consultar en Medio Ambiente. Hay que hacer dos cortes. Se empezó por una parroquia, no podemos desbrozar todas las parroquias al mismo tiempo. De todas formas, es algo que está coordinado por los técnicos municipales del servicio y pues, no sé si ahora están por Sueiro, por Sésamo. Ayer estaban por Castrolase u hoy. Hay tres tractores, que son los cuatro, que son los que están marcados en el pliego y no pueden estar todos al mismo tiempo en 75 kilómetros cuadrados de extensión. ¿Y pueden revisar la ubicación de los contenedores? Sí, eso lo pasaremos. Y si usted nos concreta, no hay ningún problema, que se le pasa un correo. Muchas gracias. Nada, usted. Sí. Vamos a ver, un ruego. Estos días hubo una pequeña actuación de jardinería en el entorno del parque de Celas de Peiro, del Parque de la Torre, y bueno, pues por fin se ha acabado con la selva y con la cantidad de maleza que allí había. Sin embargo, parte de esa maleza y parte de esos restos de poda fueron depositados en el cauce del pequeño regato que atraviesa este parque. De hecho, he estado yo ahí hace unas 3 horas aproximadamente, sacando unas fotos, y se ven en el cauce de este río, pues, un montón de ramas, de troncos que han sido depositados allí y que impiden el transcurrir del río. Entonces, este ruego, pues, iba dirigido hacia eso, que por favor, que retiren de ahí esos restos de jardinería, porque simplemente. Gracias. Quería continuar ahora también con otro ruego. En lo más profundo de la parroquia de Sueiro yace olvidada Fonte das Meigas. No es solo una fuente, es un vestigio vivo de nuestro pasado ancestral. A su alrededor, vestigios funerarios, túmulos, una pedrafita con signos arcanos y vestigios de un castro. Sus aguas curativas eran recogidas en la noche de San Juan, y se decía que incluso los moribundos acudían a ella a medianoche, cuando las meigas aún danzaban bajo la luna. Este lugar está cargado de leyendas y de memoria. Conecta lo místico con lo arqueológico, lo natural con lo sagrado. Hoy, a Fonte das Meigas se encuentra en un estado completo de abandono. No es ninguna sorpresa, está como todo nuestro patrimonio en Culleredo. Para todo esto, el gobierno del señor Riobó ha sido nefasto. Son los propios vecinos de Sueiro quienes nos han transmitido este ruego, reclamando que no se pierda este enclave singular que forma parte del alma cultural de la parroquia. Por todo ello, rogamos al Concello de Culleredo que impulse un proyecto de limpieza, señalización y recuperación de la Fonte das Meigas, no solo como espacio natural, sino como un símbolo del patrimonio vivo de nuestro pueblo. Recuperarla es rendir homenaje a nuestra identidad y asegurar que la historia siga brotando de su manantial. Gracias. Pues lo tendremos en cuenta. Muchas gracias. Sí. Sí, yo quería preguntar por la puerta de acceso del pabellón de Tarrío, que lleva tapiada desde octubre del año pasado por un robo. Quería saber cuál es el motivo por el que no está aún arreglada. Y también del centro social de Sueiro, que por el mismo motivo tiene la cerradura también estropeada. Gracias. Sí, concelleiro. Sí, con respecto a la puerta del centro social de Sueiro, se estropeó por culpa de un robo que hubo allí. Se hizo la reclamación al seguro que tenemos. El seguro nos dio una cantidad que no llegaba para arreglar esa puerta, por eso estamos esperando para poder hacer una inversión y poder arreglar la puerta bien. Es que no nos daba, con lo que nos dio el seguro, no nos daba para hacer todo el arreglo del estropicio que hicieron cuando entraron a robar. En Sueiro, en el centro social. Non é unha broma, non é unha broma. Poñeríanse ca renovación da póliza, verdad? Y la puerta de Tarrío, pues lo mismo, estamos esperando para poder hacer la inversión y como tenemos ahí un pendiente, los arreglos para hacer en todo el polideportivo, pues se hará todo en conjunto. Sí. Entonces, ¿que no tenemos un seguro que nos pueda cubrir una simple cerradura? Bueno, tienen... Bueno, vale, la puerta, una puerta, da igual. No nos cubre un seguro eso. Vale, estoy con el señor Chociño, lo cambiaremos, ¿no? Señor Pazos. No, sí, nada, simplemente una pregunta. Yo he pedido los seguros y el continente de los seguros da de sobra para arreglar 1 y 20 puertas. El tema está en que o no se pagó la póliza o no se pagó la franquicia para arreglar la puerta. Ese es el único caso que puede haber una respuesta. Porque el continente, que es la puerta, no es el contenido sí que son 600 euros en un seguro, otro 300, otro 800, es lo que tiene la suela de contenido. Pero el continente, que es la puerta y su cerradura, da perfectamente para arreglar la puerta. Entonces, una de dos, o no está pagada la póliza o no está pagada la franquicia. Ustedes sabrán, porque aún hasta el día de hoy no me han dado desde el 24 de febrero una póliza que le he pedido desde el 24 de febrero. Hasta a día de hoy, estamos en mayo. Gracias. ¿Una cuestión más? Sí. En el pleno de febrero del año pasado, del 2024, hace ahora más de un año, ante una pregunta de mi grupo municipal por la falta de aparcamiento en las zonas urbanas del Concello, usted así de repente se sacó de la manga más de 600 plazas. En un plis-plas, aparcamiento de batería en Coste da Lonxa, que usted aseguró que estaría para finales del verano pasado. Antes del puente de la autopista en una zona verde, 80 plazas, reubicación del parque infantil de la zona de restaurantes, la parcela contigua a la iglesia de Burgo, 150 plazas, en Correos otras 50 plazas, en la Rúa Ferrocarril un parking subterráneo con 300 plazas, en Fonteculler iban a comprar una parcela privada para disponer de 70 plazas, en Vilaboa convertiría el aparcamiento de Domingo Sierra en definitivo y otro en Rúa Xafonte. Y ya en el último pleno usted nos dijo que en la parte del atrio de la iglesia de Vilaboa iba a hacer usted también un subterráneo. También nos sorprendió con ese nuevo parking que anunció en el pleno pasado. Mire, vamos a ser serios. De todo lo que prometió, de esas casi 600 plazas, después de 15 meses no hay nada, nada, ni una. No solo no hay ni una sola plaza, sino que los vecinos tienen menos sitios para aparcar, porque hemos visto que en las obras de Rafael Alberti se eliminarán aparcamientos y las obras del Lidl con la rotonda y el nuevo vial también se reducirán plazas. Y hablando de la rotonda del Lidl, también nos sorprende sus declaraciones en las que usted dice que exigió en la licencia municipal que se hiciese esa rotonda, cuando hemos visto en la licencia municipal que lo que dice fue una propuesta del constructor para mejorar los accesos. No fue una obligación, como usted dijo, para darle la licencia, que la hiciera el constructor. Entonces, el ruego es claro. Le pedimos que asuma alguna responsabilidad por haber mentido públicamente, por no cumplir ni una sola de sus promesas y por seguir improvisando mientras los vecinos pierden calidad de vida. Y un segundo ruego, que busquen una solución real e inmediata para ofrecer a los cientos de vecinos que cada día pierden tiempo, paciencia y oportunidades por culpa de la falta de gestión y de planificación de este Gobierno. Ah, bien, perfecto. Ah, vale. No va a contestar nada. Sí, digo que la legislatura todavía no acabó. Y yo creo que estoy dando muestras más que suficientes, que efectivamente no somos los más rápidos, pero cada cuestión, además curiosamente, que ustedes cuestionan, se hace. Vamos a esperar. Hombre, usted se comprometió a que antes del verano iban a estar las de Costa da Lonxa. Nosotros hemos pedido todos los proyectos de todo este listado de 600 plazas de aparcamiento que usted prometió y no había ni un solo proyecto. Es que le vuelvo a repetir, su concejal dijo que habían sido ocurrencias suyas en el Pleno. Entonces, a ver si se ponen de acuerdo ustedes, porque aquí los únicos que nos sentimos con tomadura de pelo son los vecinos de Culleredo. Usted no se preocupe, que cuando hagamos balance a final de legislatura se verá lo que sí hay hecho y lo que no. O a lo mejor lo podemos hacer antes, no esperar a la final de la legislatura. Pues eso es lo que tienen que hacer. Sí, digo. Que se puede hacer antes, que no hace falta esperar. Que no hace falta esperar. Otro ruego. Llevo dos plenos esperando una respuesta a la siguiente pregunta. Espero que hoy lo hayan preparado y hayan sido capaces de traer la respuesta. La pregunta es concisa y clara. ¿Qué pasa con la licitación del acondicionamiento del pabellón de Tarrío? ¿Qué pasa con el Centro Social de Los Olivos, que se licitó en noviembre del 2023 por un importe de 509.000 euros? ¿Qué pasa con Domingo Sierra, la fase 1, licitado en octubre del 2024 por un importe de 439.000 euros? ¿Qué pasa con el asfaltado de la Ermida de Ternande, licitado en diciembre del 2024 por un importe de 132.000 euros? ¿Qué pasa con Tierno Galván, licitada en enero del 2025 por 675.000 euros? ¿Qué pasa con la segunda fase de Vilaboa hasta Luis Soane, también licitado en diciembre del 2024 por un importe de 787.000 euros? Queremos saber cuáles son las causas de que todas estas obras que están licitadas desde hace meses y que su ejecución suma un importe de más de 3 millones de euros sigan en evaluación y no se hayan adjudicado. ¿Qué problema hay para que todo esto esté paralizado? Gracias. Bueno, decir que pensei que xa non iba a facer esta pregunta porque realmente acaba de responder ya no punto anterior o señor alcalde. Claramente yo acaba de decir, estamos pendentes de facer de que se remate a liquidación e se poida facer a incorporación de remanentes para poder executar todas estas obras e continuar co procedimento de licitación. Non hai ningún outro motivo en xeral. Lo que no entendemos es por qué todavía no está la liquidación del 2024 cuando es un requisito que se presenta antes del 1 de marzo del año siguiente. Estamos casi en junio y todavía nos falta la liquidación también del 2024. Tamén coñece a resposta, o que pasa é que quere que a dea eu. Saben perfectamente que acabamos de traer, non sei se me parece unha falta de respeto, señor Chouciño. A ver, señor Chouciño. Me parece unha falta de respeto, compórtense. Señor Chouciño. Compórtense, por favor. Por favor, dona concelleira. Non podemos pedir de que se ríen vostedes hai 5 minutos e despois soltar a carcajada. O sea, solo se poden reír uns sí e outros non. Hai que ser coherente co que se fai e co que se di. E vostede, en primeiro lugar, señor Chouciño, porque acaba de traer fai un momento unha moción urxente para que designásemos aquí e, bueno, para que solicitásemos un novo interventor a sabendas de que é a persoa que ten que facer a liquidación. E que ata agora non podemos dispor del polas circunstancias que se acaban de falar, pois, por eso mismo, porque a persoa que está a facer esa liquidación, igual que a conta xeral que veu con retraso e que todas as demais xestións, está a asumir a área de contratación e ao mesmo tempo a intervención municipal. Tan pronto como se remate, que me consta que o está rematando, poderase proceder a executar todas estas obras que o goberno local propuxo e levou a contratación, que, polo tanto, se van a executar, nada máis. Non lle vexo a gracia. Algunha cuestión máis? Sí, es también esa la misma causa por la que llevamos sin, o sea, llevan ustedes sin publicar los contratos menores desde junio del 2024, cuando obligatoriamente tienen que publicarlos trimestralmente. Están sin publicar los contratos menores desde junio del 2024, un año sin publicar contratos menores. A ver, Alguno hay, pero yo creo que, a ver, no es por justificarnos ni mucho menos, si no están y tienen que estar, hay que ponerlos. Hay una cuestión, también hemos cambiado la sede, etcétera, y no sé si eso puede o no afectar, lo consultaremos y atenderemos a lo que usted nos diga. Ya lo he reclamado más veces porque me parece, bueno, me parece muy grave que llevemos un año sin que ustedes publiquen los contratos menores. Y un último ruego, que ahora toca la carretera de Orro, porque lo verdaderamente grave aquí no es una foto, lo grave es que usted quiera tapar una obra mal rematada acusando a la oposición de manipular. El Partido Popular, en esas fotos que nos acusa de manipular, no denunciamos un mal pintado ni un mal asfaltado, denunciamos que quedaron pendientes las cunetas revestidas de hormigón, que recogen las aguas pluviales y que evitan que entren las aguas en las fincas privadas. Pero a mayores de esto, ustedes no dicen nada de las entradas a las fincas que no han sido rebajadas. Es que le doy los números de las fincas que tienen que ir a revisar porque no pueden entrar los coches, porque no han dejado los rebajes y porque además la pendiente es demasiado pronunciada y los coches chocan con los bajos. Después hay entradas a viviendas que han roto parte de los muros y no han arreglado. Le doy también el número de viviendas. Frente a las pistas de pádel, los coches chocan por dejar la entrada demasiado pendiente. Al lado de la nueva rotonda, dejaron la entrada de una finca con una altura de casi 50 centímetros cuando tendría que haber hecho una rampa. Hay un escalón de acceso que falta a una vivienda, que claro que es privado, pero si antes estaba, habrá que dejarlo en de la misma forma que estaba antes de empezar la obra. La inclinación de las tuberías de pluviales que pusieron a la salida de las pistas de pádel están al revés, entonces en vez de salir el agua, entra. Hay desniveles peligrosos desde las aceras que habrá que ponerle un quitamiedos o una barandilla. Hay cierres de casas rotos y dañados que no han corregido. Faltan las marquesinas, los pasos de peatones y bancos prometidos que tampoco se han puesto. ¿Y de verdad cree que puede tapar esa realidad diciendo que manipulamos? Esa es su defensa. Acusar a la oposición de mentir en vez de arreglar lo que está mal. Mire, los vecinos no son tontos y lo que quieren es que su finca tenga acceso, que le repongan el cierre que han roto y lo que quieren es responsabilidad. Si usted cree que todo está manipulado, de verdad, señor alcalde, le invito a ir mañana con usted, conmigo, con la diputada de Obras y visitar a esos vecinos para que vea que realmente lo que estamos nosotros denunciando es una realidad. Entonces, desde el PP le presentamos un ruego que reconozca públicamente que la obra está sin recepcionar, que tome nota, por favor, de todas las deficiencias que los vecinos nos han trasladado y nos han pedido y que exija a la Diputación que se subsanen todas estas cosas antes de recepcionar la obra. Nada más. Bien, yo no. Gustaríanos sumarnos ao rogo do Partido Popular acerca de que se acerque, señor alcalde, a falar cos veciños que acaba de mencionar, para que non vayas facer, non se reúna só vostede cos de Celas, porque a nós tampouco nos consta, pero como di vostede dixo que sí, que se reuniu cos de Celas, reúnese tamén cos da Estrada de Orro, como lle acaban de decir. Sumámonos ao rogo do Partido Popular. Pois non se preocupen porque hai un informe ao respecto de todas as cuestións que abranden a carretera de Orro. As de proxecto son as de proxecto e hai outras cuestións como mobiliario, marquesinas, etcétera, que non iban no proxecto e que, lóxicamente, pois teremos que tratar de subsanar. O que non vou a entrar é aquí a poñerlle máscaras absolutamente a ningún debate. que non é propio ou que non xurdiu neste pleno. Pero cal é o problema de que vaia vostede falar cos veciños? Non hai ningún problema, pero pues, insisto, é que vostedes, parece que cos veciños solo falan vostedes. É que estamos limitando que vaia falar. Pero xa vou, home, non se preocupe, claro. Non? Xa se falou cos veciños, pero xa. Pero mire, usted, yo entiendo que usted se quiera justificar porque cometió un error grave. Sí. A mí, nada Señor más. alcalde, pero, señor de alcalde, verdad, por favor. Hombre, Vamos mañana. No se preocupe. Quedamos Yo ya mañana y conozco vamos. perfectamente y el informe y lo que se le dijo a los vecinos, lo que se habló y las cuestiones que están perfectamente habladas con ellos. Usted se le va a dar Usted ha pasado acceso. tantas veces por allí, ¿sabe cuántas veces hubo que repetir y volver a hacer la rotonda? Tanto, pasea tanto por ahí. Yo creo que usted se quiere justificar. ¿Alguna cuestión más? Sí. Gracias, alcalde. Bueno, terminando este pleno y viendo un pleno tranquilo, con respeto, me gustaría saber si usted analizó el pleno pasado y me gustaría pidiese disculpas a mi compañero Faraldo. Ah, le voy a decir una cosa. Yo nunca he insultado en este pleno absolutamente a nadie. Y si yo hubiera insultado a alguien, después de ver, como bien dice usted, este pleno, el anterior pleno, pues lógicamente no hoy, muchísimo antes, hubiera llamado a esta o a cualquier otra persona. Otra cosa es que mis palabras no gusten u ofendan, como algunas veces las suyas también a veces buscan ofender. Pero bueno, también hay un refrán que dice: no se ofende quien. Vale. Una cosa es ofender y otra cosa es faltar al respeto. Sí, no. Y yo no dije No, que eso es insultara, dije que faltó al respeto a mi no, compañero. eso es una cuestión subjetiva. Mire, yo no insulté absolutamente a nadie. No va a pedir disculpas. Otra cosa es que si esa persona se dio o se sintió ofendida por lo que yo le puedo decir, que nunca un insulto, pues en buena lógica siento mucho que se haya ofendido. No se sintió esa persona, se sintió todo el Partido Popular y todo el bloque nacionalista. Muy bien, perfecto, me está refiriendo a esa persona. Pero yo le estoy diciendo que si esa persona se sintió ofendida por mis palabras, que no insultos, pues lógicamente siento mucho que se haya ofendido. Muchas gracias. Gracias. Ai, perdón, pensei que acabaran as preguntas. Ah, bueno. Unha cuestión que quería plantexarlles fora do pleno. Probablemente na vindeira semana teñamos un pleno extraordinario. Van a salir unhas subvencións novamente da Xunta de Galicia para dotar os centros tecnolóxicos. Hai un ano tivemos un pleno para intentar que o CETIN se fora a Cros. Todas as dúbidas plantexadas neste pleno, pois foi pedido un informe a outra administración ao respecto de poder consultalas e ver si efectivamente o expediente estaba ben montado para poder dispoñer desos 10 millóns de euros e poder por fin rehabilitar a Cros, co cal se lle será remitido ese informe por parte da Diputación Provincial que responde a todas as dúbidas, tamén ese, creo, consenso que existe entre as dúas administracións, tanto autonómica como provincial, para non perder esos fondos e, bueno, pues teremos novamente que ser convocados a unha xunta de voceiros e a un pleno extraordinario para decidir si finalmente destinamos a Cros a un proxecto que creo que é un proxecto supramunicipal. Moitas gracias.